Señoras e señores, benvidos a Verbena Galega. Un ano para disfrutar das nosas orquestas, grupos, bandas de música e grupos folclóricos, así como de baile. Aquí vamos a intentar mezclar todo o que se fai na nosa Galiza. E aquí comeza a Verbena Galega para chegar a todos os fogares donde haya multimedia. Ali estaremos nós para transmitirlles o que aquí se fai e o que aquí se escoita. Boa música! Oxe, vamos a disfrutar coa posta en escea. Ademais, arrancando esta nova tempada. Moitos anos a súa ver, grandes metales, grandes voces, entre outras Luis e Miguel Torres, que estiveron connosco e escoitarán as súas verbas nunha entrevista realizada no Centro Cultural da Forna, neste recinto de festas, en Budiño. As festas que realizaban este ano o barrio de Vitureira. Aquí, e dende Budiño, falalles Mel Fernández para Verbena Galega. Gracias a todas as agrupacións musicais, orquestas, bandas de música e a todos os representantes que nos deixan captar estas imaxes e este son. Aquí comeza Verbena Galega. Benvidos ao espectáculo da Poceira. Paso a solas soñando volver a ella.
Pois así rematamos hoxe esta verbena galega 2013. Hoxe, aquí debutando coa Poceiro, dende Vitureira, dende Budiño, nestas festas que se celebran cada inverno na honra de San Blas. Así que a Poceiro, dándolle gracias a todos os componentes e aos técnicos de son, por suposto. Esto é verbena galega. Os saludos de Nel Fernández. Voltamos a vernos noutra verbena, porque isto é verbena galega. O noso son, o directo.